que me peta. Falas galego ou falas castelán? Normalmente falo castelán, pero en clase falo galego. Por que falas galego? Porque se ten máis nota. Sirve. Bo día. Usted Bon que día. fala galego ou castelán? Eu, castelán. E a súa familia? Miña familia tamén, castelán. Bueno, Moi é ben. aí canto lle peta, E usted que fala? Eu castelán falo, pero na clase falo galego. E se lle fala en castelán ou Falo castelán. en galego? Pois moi ben. Soy una cigala, cigala, cigala. Vergüenza Hola, ajena. Carlito Matiz. Soy una cigala. Por que fala castelán? Se falan en galego, digo en galego ou en castelán? E por que non intenta falar en galego? Que lingua fala? Se alguén lle fala en galego, vostede que lle responde, en castelán ou en galego? Por que fala galego? Pois moitas gracias. Nada máis, xa está correcto. Eu falo en galego, Por que fala galego? porque gústame falar galego. Se te falaran en galego, que contestarías? En galego, son galega. Por que falas? Porque me gusta, son gallega. Se te falan en galego, lle contestas en castelán ou en galego? En galego. Vale, por que falas castelán e non galego? Porque es mi lengua materna y la mayoría de las personas que la relaciono habla español. Se te falan en galego, ti respondes en castelán ou en galego? Depende de la persona, si no tengo confianza le respondería en gallego y si tengo confianza le respondo en castellano. Gustache máis o galego ou o castelán? No es indiferente las dos lenguas. Te gustaría aprender el galego? A falarlo ben? No me importaría, pero bueno, cada uno se tiene que sentir cómodo hablando la lengua que habla. A túa filla que lle fala en galego ou castelán? Yo castellano y su padre gallego. Creo que su padre es gallego. Que lingua falas? Normalmente castellano. Te gustaría aprender a falar o galego? Sí, pero pienso que sería algo duro ahora siendo un poco mayor. Si te falan en galego, como lle contestarías? Si falaron gallego, pues falo gallego. Si no, pues en castellano que a mi gallego. Se non tes confianza con esa persoa, Por educación, a mí un poquillo en gallego. Nada tes más. confianza, Pues bueno, en castellano. a túa familia, mayoritariamente, que fala? Castellano. Vale, moitas gracias. Venir aquí a comprar vuestro marisco. Hola.